Una vez caído el plan, el grupo de gobierno llevaba al Pleno una nueva propuesta en relación a los recursos de casación interpuestos por el Concello ante el Tribunal Supremo, y en ese punto Áurea Soto y Javier Rodríguez Novoa retomaban el enfrentamiento verbal. Si ustedes tienen alguna duda, si ustedes creen que alguno de nosotros tenemos responsabilidades penales en este tema, pueden acusarnos directamente, pueden ir a la Fiscalía. Llevan casi 3 años que pueden hacer eso. Lo que no entiendo yo es que no lo hagan y después nos amenacen y digan doña Áurea Soto que tienen que quedar las cosas claras. Por desgracia, ya quedaron las cosas claras. A postura do Partido Popular unha e outra vez é dicir que todos o fixemos, que todos formamos parte do mesmo, que este plan é cousa de todos. Unha e outra vez teño que escoitar que si eu estuve respetando a legalidade, eu e meus compañeros de goberno, e xestionando o plan que era legal ata o día xoves ás 14:29 e que formaba parte del. Que tontería. La moción presentada conjuntamente por Partido Socialista y BNG a favor del manifesto de la Plataforma pola Defensa e Mellora da Sanidade Pública provocaba un nuevo enfrentamiento. Vostedes, unha vez que recibiron a moción, se empezaron a preocupar polo tema do Centro de Saúde do 21. Pareceme moi triste. Acaba de dicir que son 13 concelleiros. Pois algún se podía preocupar un pouco deso, de verdade, porque levamos moito tempo esperando por ese equipamento, especialmente os veciños e veciñas dese barrio tan importante como é o barrio do 21. O Goberno de Feijóo aplica o programa clásico de dereita, que é a privatización, a construción de novas infraestructuras, como o caso de Vigo-Pontevedra ou como no caso de Ourense, o deterioro é manifesto das condicións en que presta os seus servizos, o caso de Toén ou do Chou. O Partido Popular, dende logo, non cree na sanidade pública porque non cree que a saúde sexa un dereito fundamental, sino que pensa máis como un negocio. Cando estamos falando de temas tan esenciales como este, estamos falando de salud pública, e sabendo que o Partido Popular é o mellor garante que hai hoxe nesta sociedade para que isto siga sendo así, porque o seu compromiso e a súa aposta por a salud pública, pois é o que nos leva a votarlle en contra esta moción.